A persoa que nos la envía pensa que o teu avó podería ser un home que viviu no lugar de Miamán, no concello de Baños de Molgas, e que traballaba de telleiro. Sí, eso é verdad, que o meu pai chamaban de telleiro de Jope, que non quero chorar ni nada deso, pero sí que lle chamaban telleiro de mote. E hai un dato aquí que nos chama especialmente a atención: esa persoa que podería ser o teu avó tuvo outras dúas parellas. Carai. Unha delas, sí. Menudo, ao final voltou familia por todo Galicia, non? Escoita, Paco, atención, non é broma. Unha delas, Sí. atención, Sí. puido ser monxa no convento da Guarda. Bo. Colgou os hábitos por amor, non é ninguna broma. E esta carta ten un Que número é de unha teléfono. coincidencia que este de monxa ou que? Pois igual unha a vida, a veces, Paco, sabes esa canción que di a vida dache sorpresas, sorpresas te dá a vida? Pois esa carta está aquí e eu vouche entregar porque ten o contacto da persoa que ten toda esta información sobre o teu avó e coas investigacións que fagas. Semana que ven, contanos. Vale.